Nik euskera eta galego antzako egoera daukate, eta horregatik sensibilizatuta nago hizkuntza horietan. Horietan, bai. Eta gustatzen zait, eta euskeraz gustatzen zait, eta kanpoan nagoenean, eta esan dudanean euskeraz hitz egiten dut, es como, wow, sí! Galizian nire lagunekin, bueno, oso zarrenetako hizkuntza da, eta, bueno, es como super guay, ¿no? Eta, bueno, erderaz, pues, como siempre, sin más. Bueno, euskera teño unha relación boa, pois porque é unha lingua minoritaria do Estado español que sinto que ten unha situación semellante á do galego, entón por iso estou moi sensibilizada. Sempre tiven claro que se iba a vivir aquí quería aprender. E, bueno, logo tamén, pois, gústame falalo, pois, porque é unha lingua moi antiga, cando dis por aí que sabes euskera, pois a xente alucina, sabes? Os meus amigos sempre me din, bueno, Marta, tú agora aprendendo euskera, pero tú non podes aprender unha lingua normal, euskera, sabes? O sea, bueno, porque estiven un ano en Eslovaquia, estiven intentando aprender eslovaco. Eslovaco, euskera, bueno. Pero, bai. Bai, beste, Iñaki, nire bikote, o nire senarra, osaba bat dauka eta galiziarra da. Galiziako emigrantea da, asko urte daramatzat hemen, eta berarekin galego hitz egiten dut. Bakarrik bere osabarekin eta nire semearekin galego hitz egiten dut hemen. Eta beste etorkinekin ere bai, porque euskaltegian aukera daukat etorkinak ezagutzea. Eta, bueno, Txekiako laguna bat daukat, eta, bueno, sí, algunos. Aquí en Azpeitia, pues, teño a sorte de que a miña parella ten un tío que é un emigrante galego que xa veu aquí fai un montón de anos, entón con il podo falar en galego, falo en galego con il e con meu fillo, logo tamén pois teño relación con outros inmigrantes ou xente da fora, porque os coñecín gracias ao Escoltegui. Ali pois sempre se xunta todo xente da fora, ao final somos os que non sabemos euskera. Nire harremana ona da, baino, a ber, nik hemen etorri nintzenean kuadrilla bat neukan, porque nire senarra bere kuadrilla, nire kuadrilla se convirtió, bihurtu zen. Eta, bueno, haiek hemendik zaude, son de aquí, hemengoak dira, bai, haiek hemengoak dira, eta oso ondo me han acogido. Baina, egia da, zirkulo berriak egiteko zaila da. Ez que beharrezkoa da erreferentzia edukitzea. Uste dut. Batzuetan es como... Si no saben de quién eres, es como difícil, ¿no? Gero, tú eres la pareja, no sé qué, y ya todo cambia. Bai, es que, no sé, agian jendea pixka bat desconfiada, o, bueno, Galizia,
Lotxatia ere bai, uste dut jendea ez timida, también. Iparraldean gutxi gora bera, bai. Bueno, eu aquí teño amigos euskalduns dende o comezo, pois porque a cuadrilla da miña parella convertiuse na miña cuadrilla e acolleronme cos brazos abertos e super ben. Entón, pois, nunca non tiven problema de non ter amizades euskaldunas. Pero sí que é verdade que facer círculos novos non é doado. Aquí as cuadrillas están dende que teñen 3 anos e así ata o fin do mundo. Entón, a veces, pois, costa. Penso que cando teñen referencia, pois, eso, de quen eres, pois, entón, ábrense un pouco máis. Eu penso que é unha cuestión de desconfianza e á vez de timidez.